Porque xa saben vostedes que temos pendente falar con Sofía, a moza afectada polo acosador do ensanche de Santiago. Penso que Raquel Rosa ten moita información ao respecto, verdade, Raquel? Hoxe destapamos aquí neste programa no Quen anda aí un caso dun presunto acosador que leva semanas actuando no ensanche compostelán, para que non sea desta zona, na denominada Zona Nova da capital de Galicia. E polo que podemos saber, o seu modus operandi é sempre o mesmo. Raquel, el achégase ás vítimas, ségueas de camiño aos seus portais, cando abren a porta, el coase con elas dentro e unha vez ali intimidas. Que foi o que aconteceu? Pois que en todos estes casos que pudemos coñecer aquí nesta redacción, elas tiveron sorte. Sempre estaba algún veciño ou algún familiar que permitiu que estas mulleres puidesen escapar. Que aconteceu? Nas últimas 24 horas, 4 mozas deron un paso adiante e contaron a través dunha coñecida rede social que efectivamente elas foran víctimas dese presunto acosador e que querían denuncialo, querían axudar a máis mulleres. Así que nos hoxe poderemos falar con unha delas e ademais elas poderán facer unha descripción de como é este home. Podería ser calquera, ten pouco pelo, viste ben, nin moi gordo, nin moi delgado, dunha altura normal. E eu creo que nos vai chamar moito a atención a todos, non só como elas o describen, sino como falan da súa ollada e do medo que pasaron cando tiveron a poucos metros delas. Sofía García é unha desas vítimas que hoxe en primicia fala aquí con nós no Quen anda aí. Xa temos comunicación con Sofía, penso. Moi boa tarde, Sofía. Hola, buenas tardes. Moi boa tarde. En primeiro lugar, grazas por atendernos e parabéns por esa valentía de dar un paso adiante para compartir esta experiencia que, polo visto, a túa non é un caso illado. Xa se veñen denunciando situacións semellantes nas últimas semanas por outras mulleres, outras mozas de Compostela, non? Sí, bueno, moitas grazas a vos por darlle voz. Efectivamente, non son a única. Eu decidí contalo e escribironme máis mulleres que lles pasara o mesmo. E que foi o que che pasou exactamente? Porque os feitos aconteceron na tarde de onte mesmo. Do martes, sí. Do martes, do pasado martes. Sí, eu, pois nada, volví a casa como calquera outro día e sí que é verdad que, vale, co horario de inverno hoxe en día 7 de noite, pero bueno, é unha hora na que non pensas que se vai pasar nada. Estaba volvendo a casa e cruceime con este home que estaba, sí que é verdad que quedou mirando, pero bueno, como pode mirar calquera outra persoa na rúa, non? Entón tampouco lle dou moita importancia. Eu o que vin é que el parecía como que ia seguir camiñando pola rúa sen máis, pero el ao ver que eu paraba no meu portal, paraba como detrás, como se fora un vecino. El o vindo un ano e pico nese edificio e non o coñecía, entón xa me chamou bastante atención, pero bueno. Foi a contar a tua compañeira que nada, ao intentar entrar no portal, cando xa estou abrindo a porta, el como que empurroume un pouco para entrar antes de que eu pudera pechar a porta. A mí chamou bastante atención, entón quedei como pegada ao portal, como dicindo, bueno, pois deixa aí, que pase diante, xa está. Nada, eu ao quedar parada, como son 2 bloques no mesmo edificio, el, cando tes como que decidir a que bloque vas, parou, xirou e quedou mirando para min. E o que, como sacaba a tua compañera, o que nos destacamos é que cando quedas como mirando para ti, ten como unha mirada baleira, o sea, como que ni siquiera sabes que queres, o sea, é como moi extraño. Puideches comentalo con outras afectadas? Tiveron a mesma sensación que a ti? Sí, totalmente. De feito, cando estábamos falando como a descripción para ver se era o mesmo, a descripción física era exactamente a mesma, pero que ademais todas destacábamos o mesmo, a mirada tan extraña que ten. Sofía, decías que en todo momento a actitude, dende logo, é sospeitosa, que la agardaba a ver para que bloque te ias dirixir ti, pero non sei que aconteceu despois. Pois nada, entrou, o sea, quedamos como 10 segundos mirando un pa outro, así con unha distancia de, non sei, 2 metros, 3 metros. Chegou aos, xa te digo, 10 segundos un vecino. El, ao ver que entraba alguén máis, dixo algo así como joder, no, ou algo así, e volveu como cara ao portal para sair. Como se ese elemento co que non contaba frustrara o mellor as súas intencións, non? Porque iso de que quedara mirando fixamente cara a ti durante 10 segundos, Sofía, que entendo que para ti serían eternos. Que se che pasaba a ti pola cabeza nese momento? Porque a túa situación era, estou aquí encerrada cun descoñecido que non me está pintando ben esta situación e non sei ni sequera hacia onde fuxir, non? Sí, é que eu simplemente estaba como quedei mirando para él para intentar descubrir un pouco como a intención. Que queres, porque me miras, pero é que
era imposible, en plan, non ten como ningún tipo de expresión na cara. Eu simplemente quedei esperando a ver se el facía algo, entón quedei pegada ao portal, pois se tiña que sair, pois, era o máis fácil. Sofía, os veciños do Ensanche levan semanas denunciando a inseguridade na zona. Falan de violencia polas noites, de altercados. Ti pensas que pode estar a zona máis perigosa nestes días? Pensas que pode ter relación con esas denuncias dos veciños? Pois a verdade é que sí que últimamente vese como máis xente así, o mellor mesmo bebe das 6 da tarde ou así, pero non sei se ten relación ou non, porque aparte o que me chama a atención é que este mes non ves que sexa pois, alguén que viva na calle, nin nada, entón... Claro, Sofía, ademais creo que hai outras mozas que as que lle aconteceu o mesmo que falan de que elas sufriron esa mesma situación igual que a ti, pero ás 12 da mañá e que o home, en principio, non chama absolutamente a atención. Denunciaste xa, sei que unha das 4, cando menos, xa acudiu ás forzas de seguridade, non sei se ides facer unha denuncia conxunta ou non, porque entendo que o primeiro é o medo, contalo e ser valentes, pero que agora a solución pode estar, claro, en denuncialo. Sí, a intención é que vamos ir pola a semana que ven a Policía Nacional a denunciarlo tamén, porque, bueno, tampouco sabemos moi ben se vamos a facer moito caso ou non, que xa se sabe que ás veces nestes casos, pois, bueno, non lle dá moita importancia ata que pasa algo de verdade, pero non ímolo intentar, vamos a ir xuntas e a ver que nos di. Pois grazas, Sofía, pola túa valentía e xenerosidade. Moitas gracias a vos. Unha aperta. Tremendo, moitas veces aquí denunciamos o mal uso das redes sociais que neste caso pois, poden axudar a destapar un posible, un presunto acosador en Santiago de Compostela. Importante, como apuntaba Raquel Rosa, tamén que fan esa denuncia conxunta para que as forzas de seguridade pois, puedan actuar tamén. E sobre todo que ese señor, que ese presunto acosador non pense que pode facer o que queira. Pedimos sen alertar que extremen as precaucións estes días as mozas, as estudantes que se moven por ese ensanche compostelán. Se hai algunha que nos estea vendo ou nos estea escoitando nestes momentos, pois que se poña en contacto con nós, podemos facilitarlle tamén os datos de Sofía e que entre todas pois consigan que isto nunca máis volva a acontecer. Sí, que non falla forza nestes casos, non? El empurra unha delas é suficiente, pero o feito de que alguén se meta contigo nun portal e te mira así, eu penso que é máis que suficiente, fin, ata aquí. Bueno, pois que estean atentas, que teñan precaución e, sobre todo, que sexan valentes, como Sofía e o resto desas mozas que deron un paso adiante para denunciar esta situación. Estaremos moi pendentes en calquera caso e, por suposto, como dicía Raquel, liñas abertas para, se nos queredes, pois, contar a vosa experiencia ou queredes contar con noso apoio para solventar esta situación.